Esta mañá presentábase no Salón de Plenos Noyés o circuito da Copa Galicia de Resistencia de BTT, que entre este ano como novidade no calendario autonómico, baixo o amparo da Federación Galega de Ciclismo e organizada por varios clubs da zona. O circuito componse dun total de 4 probas a desenvolver en Lousame, Boiro, Camariñas e Muros. A primeira delas xa este domingo. Presentamos hoxe a Copa Galicia de Resistencia, que vai estar formada por 4 probas que se van a celebrar consecutivamente durante as vindeiras semanas. Comezará en Lousame o domingo día 23 de xaneiro e o 30 de xaneiro será a proba de Boiro, o día 6 de febreiro en Camariñas e o día 13 de febreiro en Muros. Conseguimos que por fin estas probas sean federadas, sobre todo gracias aos toxos, os de Camariñas, que se non poden estar aquí, e tamén non me olvido dos OEAS, que fostedes os primeiros que se atreveron a facer este tipo de competición, e que agora nós nos unimos e podemos levar a cabo para que haxa un circuito interesante. O circuito pecharase o día 20 de febreiro no Polígono Industrial de Augalevada, en Noia, coa disputa do Campeonato Galego de Resistencia. A proba que terá lugar en Noia será a conclusión deste campeonato, desta Copa, e celebrarase no Polígono Industrial de Augalevada, como xa fixemos o ano pasado non, que non se pudo pola COVID, pero fai 2 anos e que tuvo moi boa acollida. Ao desencadenante a Copa Galicia, o Campeonato Galego sempre ten un pouco así máis de atractivo, xa que se coronarán os campeóns galegos da especialidade, tanto en individual e por parexas, masculinos e femininos. As inscricións xa están abertas a través da web da propia federación. A competición disputarase a modo individual e por parellas, tanto masculinas como femininas ou mixtas, nas categorías dende júnior ata máster 60.